Vou ler un poema de Álvaro Cunqueiro, do libro Herba aquí e acolá. Ricordi ti di me. Siena mi fe, pro non da pedra súa, nin do seu aer frío, nin da súa luz. Fíxome do seme que se amosaba os ollos, dos que abrían de golpe as fiestras para ollarme. As súas olladas iban e viñan polo meu corpo como o rulo sobre a masa de pan, a que afina. Disfémi la maremma. Púxome nelo de Ipaganelli na punta do coitelo, coidando que eu non era virxe. Yérao, aínda que luxada pola cobiza dos sieneses ollos virís. Cortado fun antes de tempo. Eu, que quixen ser lirio, e pasei por puta. E o que sabía de bicar era por libro. Nelo foise, co falcón na luba, sen agardar a que cantase a rula.